O alcalde José Carlos Vidal e as concelleiras de Nos Pobra, Estefanía Ramos e do Benegán para o Cerecedo percibirán as dedicacións exclusivas de 46.300 euros o primeiro e 33.100 as segundas. No pleno celebrado a primeira hora desta mañá aprobouse tamén unha dedicación parcial o 25% para Eloi Sobrido de VIP por importe de 10.600 euros brutos o ano. Manteñen as dedicacións totais que había no mandato anterior, nas mesmas áreas prácticamente, con pequenas diferencias, pero facendo énfase pois nos servicios sociais e nos servicios municipais, que consideramos que son as concellerías que precisan de unha maior atención e de maior dedicación e traballo, e se actualizan as propostas do ano 2019 con respecto ao IPC, por eso son lixeiramente superiores ás que se fixeron aquel día. Se inclúe unha dedicación parcial para o titular da Concellería de Facenda, Deportes e Mocidade por 10.600 euros, venga aí que de 25%, e que, bueno, se compromete un mínimo de 9,375 horas a semana. No que respecta as indemnizacións por asistencia pleno, ascenden a 200 euros, 180 para xuntas de goberno e 100 para comisións informativas, proposta moi criticada polo Partido Popular, xa que representa unha notable suba con respecto ao anterior mandato. E o que máis nos parece que subeu é as xuntas de goberno, porque de 70 euros a 180, e ademais que as pasaste desde de ser bimensuais, de ser quincenais a ser semanais. Nos entenderíamos que si por razóns organizativas se queren poñer, pois en vez de quincenais, semanais, que se deixara a mesma cantidade, e xa se estaría cobrando o doble, pero desta forma, de 70 a 180, é unha suba dun 157%. A nos parecenos que iso é un sobresoldo que se lle está poñendo a todos os asistentes das xuntas de goberno, porque un mes normal que hai a 4 luns, pois xa vai ides a cobrar 720 euros ao mes, solo por asistencias a xuntas de goberno. E os meses que hai a 5 luns xa pasan a ser 900 euros. O reparto de áreas de goberno establece tres tenencias de alcaldía. Unha para Amparo Cerecedo do BNG, que asume tamén as concellerías de promoción económica, hostalería e comercio, servizos sociais e ensino. Outra para a socialista Patricia Lojo, que ademais de cultura dirixirá os departamentos de obras, memoria democrática, sanidade e relacións institucionais. E a terceira para independente Eloi Sobrido, responsable de Facenda, Deportes e Mocidade. Xosé Lois Piñeiro asumirá as competencias en urbanismo, medio ambiente e benestar animal, mentres que Estefanía Ramos continúa a fronte de servizos municipais e persoal, incorporando ademais turismo e igualdade. A nacionalista Rosana Pérez dirixirá as áreas de mobilidade e participación cidadá.